Obrigado, señora presidenta. Moi boa tarde, señor ministro. Debatemos antes na interpelación xa de forma ampla sobre este asunto e outros de política internacional que teñen a ver precisamente cun contexto especialmente conflitivo no mundo e particularmente en Europa. Tentarei non repetirme excesivamente, mas é verdade que nós, o BNG, Bildu, Esquerra Republicana, fixemos a solicitude desta comparecencia porque entendíamos que as ameazas de Trump, por moito que parezan fanfarronadas, deben ser tomadas a serio. Estamos falando do presidente da aínda unha grande potencia, con un historial de prácticas imperialistas que non deixa moito lugar a dúbidas sobre se van a serio ou non, e, por tanto, entendíamos tamén que é necesario que o Estado español e a Unión Europea se posicionen claramente rexeitando esa posibilidade. Mais non só, porque é verdade que o cesar fogo, creo que todos concordamos nisto, non implica que vai haber unha paz definitiva para Palestina, nin siquiera tranquilidade. Estamos asistindo ao asedio constante das forzas de ocupación israelís á poboación palestina de Cisxordania e estamos asistindo tamén ao asedio na franxa de Gaza, desde o bloqueo da axuda humanitaria até o corte de suministros básicos como auga ou electricidade, no que é máis unha vez unha actuación que podemos considerar crime de lesa humanidade de pretender contribuir a ese baleirado, a esa limpeza étnica de Gaza que propón Trump pola vía dos feitos de acosar por a fame e pola sede e por a falta de medicamentos, de atención médica mínima, esa poboación e forzala a marchar. Por tanto, entendemos que non se pode seguir calados, que hai que seguir presionando a Israel, presionar a Israel para o fin da guerra, para o fin definitivo da guerra, mas tamén para o fin da ocupación, para manter, que se debe manter tamén un embargo internacional, non só de armamentos, un embargo claro a Israel, non só de armamentos, sino un embargo comercial, e que se debe colaborar para xulgar os crimes de Netanyahu e da cúpula sionista, non só os que cometeron durante os meses que se mantivo a ofensiva sobre Gaza, sino aqueles que, como acabamos de decir, se continúan a cometer contra a poboación civil. Mas creo que tamén habería que ampliar un pouco o foco e tomar en consideración ou abordar o papel que Israel, co amparo dos Estados Unidos, ten na desestabilización de toda a rexión. Hai 15 días, por exemplo, era coñecido un informe, vou finalizando, era coñecido un informe que documentaba que Israel armou e financiou, polo menos desde o ano 2013, grupos rebeldes sirios. Grupos rebeldes como que en decembro tomou o poder en Damasco, que ademais son, vostedes saben, da mesma xinea ideolóxica dos que cometeron o atentado do 11M, de que onte se fixo 21 anos, e que siguen nas súas prácticas provocando, como este fin de semana, masacre de cristiáns e alagüitas. Non sei, señor ministro, se considera que estes son os aliados que debe buscar o goberno español. Desde logo, o Bloque Nacionalista Galego ten claro que non. Nós seguimos apostando pola paz en Oriente Medio, tamén pola paz en Europa, e para iso é preciso mudar o rumbo da escalada belicista á desescalada e o desarmamento, a aposta pola vía do diálogo e a negociación e, por tanto, rexeitar ese fondo de guerra que quere dotar a Unión Europea. Moito obrigado. Muchas gracias, señor Rego. Tiene ahora la palabra la señora Valido García, también por un tiempo de 3 minutos.